meter ese tema de Y como los coches que van arriba, vamos a tomar mandarina. Claro, pero está allá abajo. Unha semana máis apoiamos a tecnoloxía. Imos mercar 50 robots para que traballen solventando e xestionando expedientes administrativos repetitivos na Administración Autonómica Xunta de Galicia. Hoxe o que autorizamos é uns 8 millóns de euros para licitar unha plataforma de automatización dotada de inteligencia artificial e robótica para axilizar os procesos administrativos que ten a Xunta de Galicia que son claramente repetitivos. O contrato de estes 50 novos robots por 8 millóns de euros serán de 2 anos. E que poderemos facer? Pois dar resposta de xeito áxil á tramitación de grandes volúmenes de expedientes de carácter repetitivo, reducir os tempos de tramitación, incrementar a capacidade de tramitación das unidades administrativas, por tanto, un mellor servizo aos galegos. A Xunta é pioneira na aplicación deste tipo de robots administrativos no ámbito das tecnoloxías de automatización robótica de procesos como de técnicas de recoñecemento óptico de caracteres. Xo estamos a empregar neste momento. Temos 8 robots funcionando. Os procedementos tributarios, como as autoliquidacións de comprobante de vehículos usados, pois os robots nos verificaron 80.000 declaracións de tramitación de vehículos usados desde o punto de vista de imposto. Tamén o estamos utilizando para a liquidación de transmisións patrimoniais, sincronización de datos coa Seguridade Social, e os robots que temos foron determinantes para poder pagar o 90% das axudas do plan de rescate do turismo en menos de 90 días.